Arello. Trata dunha pulga que se foi á casa do xigante porque escoitou un ruido. Me gustou por as súas ilustracións e por a súa portada, e o collín tamén por a súa portada. E un dos dibuixos que máis me gustou foi este. Hola, vos vou recomendar un conto que se titula O Souto do Anano. A autora Elena Villar Janeiro. Trata de que o anano lee contos de medo pola noite. Os collín porque a portada pareceu moi chula. O recomendo porque as poesías me encantaron moito.